O alcalde José Ramón Romero e o edil de urbanismo Luís Ruiz achegáronse esta mañá a Tanine para comprobar o resultado das obras levadas a cabo na zona e que supuxeron a mellora dun camiño de acceso a varias vivendas e tamén a parcelas agrícolas, a carón da estrada provincial DP 1102 que conduce a Neixón. A actuación cun orzamento de algo máis de 60.000 euros, financiada en parte cunha achega da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, ven dar resposta a unha demanda dos propios veciños da zona. Aquí fomos advertidos no seu día por parte dos veciños de que como consecuencia das obras que se viñan executando en este lugar, bueno, pues había un problema, había xurcido un problema de pluviales que lle estaba afectando aos veciños porque lle estaba entrando agua de chuvia cando chovía moito nas súas parcelas, incluso en algunha vivenda, non? E nós o que quixemos con esta actuación foi un pouco, bueno, pois solucionar ese problema que os veciños nos viñan dando. Para eso, o que se instalou foi unha tubería de pluviales en máis de 375 metros lineais, vale, con unha sección de 400 milímetros de diámetro, e colocáronse tamén 14 rejillas. Para que a obra fose totalmente operativa, actuouse tamén no total do firme da calzada, renovando totalmente, facendo incluso un encaixonado de varias zonas de formigón a modo de seguridade pasiva para os viandantes, que o que produce é que os vehículos, bueno, pues vayan por unha zona diferenciada totalmente da zona que está adicada ao paso peonil. O alcalde destacou o resultado das obras. Segundo el, a mellora súmase outros investimentos levados a cabo nesta aldea nos últimos anos. É un núcleo de población onde non só estuvemos facendo esa actuación e a Deputación estuvo facendo esa gran actuación, sino tamén varios asfaltados e cambios luminares que estuvemos facendo e lle demos un bulo e un cambio grande pois este núcleo de población do lugar de Nine. A verdade é que estamos moi satisfeitos co resultado, estamos apostando moito xa na anterior legislatura e sobre todo nesta sobre o medio rural con actuacións en todos os núcleos rurais. Vamos pouquiño a pouco e, bueno, e os cambios se están notando, non? E un claro exemplo pois, é a obra que estamos visitando hoxe, non?